A conciliación centra o traballo dos servizos sociais de Muros. Por terceiro ano seguido, o Concello impulsa o programa de madrugadores, iniciativa moi demandada entre as familias. Un dos obxectivos dos concellos da comarca é mellorar os servizos sociais. Muros segue a traballar nesta materia, polo que está a desenvolver diferentes iniciativas neste campo que, segundo definiu a alcaldesa do municipio, María Lago, son moi relevantes. Son os programas que marcan a diferencia na forma de gobernar. A verdade é que estamos invertindo moitísimo carto e esforzo, sobre todo en materia de conciliación. Este ano que entra, xa por terceiro ano consecutivo, o Concello de Muros vai a volver a sacar o programa de madrugadores, porque si ben o primeiro ano foi un tanteo a ver que tal funcionaba, o segundo ano confirmáronnos que era un servicio necesario, agora xa vendo a demanda que temos, creemos que é un servicio indispensable. Que ten ademais unha alta demanda no municipio. Durante o curso pasado foron máis de 70 familias as que se beneficiaron do programa de madrugadores e creemos que é unha aposta indispensable que hai que levar adiante. Ademais, agora mesmo estamos cos campamentos Concilia. No caso do noso concello nos quixemos dar unha volta. A inmensa maioría do grupo de goberno somos mulleres con rapazada que sabemos o difícil que é conciliar. Non sabemos que 15 días non lle solucionan a ningunha familia a papeleta da conciliación. Polo que se modificou o programa para ampliar o seu período de realización este verán. Repártense en 2 meses distintos, cada turno conleva un mes completo, fanse en 2 localizacións distintas do noso concello e en cada un dos turnos, en cada unha das localizacións, hai cabida para 30 rapaces ou rapazas. Este ano son, ao final, 120 crianzas que disfrutan dos campamentos Concilia a custo cero. Non é un servicio que damos que non ten ningún custo para as familias. Lago reafirmou a aposta e o compromiso do Goberno de Muros coa conciliación e cos servizos sociais para dotar de ferramentas e apoio á veciñanza que o precise.